Mercedes é voluntaria da Asociación Española contra o Cancro en Pontevedra. Ela coñece en primeira persoa como é recibir un diagnóstico de cancro de mama. Una amiga mía murió de 46 años y desde que murió ella pues me integré toda la asociación. Pues yo tenía 57 años, me hicieron la revisión de sanidad que hacen cada 2 años y la fui ahí y no me mandaban la carta, pero ya iba yo a llamar y ya me vino la carta certificada, ya me dijeron: "Aquí hay algo, tienes que ir a Montecelo". Llevas un impacto cuando te lo dicen, pero bueno, yo lo llevé bastante bien, gracias a Dios. Conta que o proceso foi duro e longo, operación primeiro e quimio e radio despois para manter a raia a enfermidade, pero a súa é unha mensaxe de esperanza. Yo me pinto un poco y cuando iba a la quimio iba pintada y me decían las chicas: "Aquí viene la señorita", pero es el coso de estar animada y hay que hablar del cáncer, no se puede decir una palabra tabú, no, hay que hablar, si alguien te pregunta, pues sí, lo tengo, lo que sea, ¿no? Ánimos a todo el mundo y que se hagan las revisiones y todo, que se sale, si se lo cogen a tiempo, se sale. Hoxe a supervivencia para os diagnosticados con esta enfermidade acada xa o 85%, aínda que cae ata o 25% nos casos de cancro de mama metastásico. Queda moito que facer, como recordan dende a Asociación polo Día Internacional de Loita contra o Cancro de Mama, coa campaña O rosa é máis que unha cor. Este año queremos volver un pouco al origen, ¿no?, con el que nació el movimiento rosa, que estaba pues relacionado con la feminidad, pero que supuso un cambio social, supuso una concienciación hacia pues la importancia de la investigación del cáncer de mama. Na asociación traballan directamente con pacientes e familiares. Saben de primeira man que o cancro de mama presenta desigualdades en investigación, pero tamén sociais e emocionais. Una mujer se puede gastar al año más de 9.000 euros en gastos derivados de farmacia y propios como material ortopédico. Y además de eso, hay otros gastos como pues los derivados de pues una baja o incluso una pérdida de trabajo, que tenemos a un 34% de mujeres que pierden el trabajo a lo largo de la enfermedad, que impactan económicamente en un total de 40.000 euros al año, puede suponer de gasto económico para una familia la enfermedad oncológica. Durante o 2021 na provincia de Pontevedra, a Asociación Española contra o Cancro realizou case 1.800 intervencións a pacientes e familiares. A entidade recorda que os servizos que ofrecen son gratuitos.